Espazos de Preservación Familiar, unha iniciativa que se sentou na Pobra e que busca dar apoio ás familias que o precisen en toda a comarca. O director xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica, Jacobo Rei, visitou na tarde de onte o programa de espazos de preservación familiar que hai na Pobra do Caramiñal. Trátase dunha iniciativa que chegou ao municipio hai aproximadamente 2 anos cun obxectivo claro. É un programa que traballa na potencialidade dos recursos das familias para crear unhas familias seguras e protectoras para os nenos e nenas que viven nelas. Traballamos con nenos e nenas que están en un momento de certo risco, un risco moderado, de poder chegar a unha situación na que necesiten de protección. Traballamos con nenos e nenas de entre 0 e 18 anos, de toda a comarca do Barbanza, en este espazo, aínda que sí que temos outros 2 espazos máis, un en Vila García e outro en Ferrol. Abarcan toda a comarca do Barbanza, Ferrolterra e o Sanlés, e apunta que na actualidade traballan con preto de 160 familias. E cada un dos espazos atende unha media de 60 familias simultaneamente. Levamos un par de anos, este é o segundo ano, tivemos aí uns 2 anos como programa piloto, pero sí que a colaboración cos concellos e o traballo en rede foi moi bo e moi productivo, tamén o traballo con centros educativos, centros de saúde, todos aqueles centros que teñen contacto coas familias e cos nenos e nenas. A acollida foi moi boa, entón, temos agora unha continuidade ata o 2029 aproximadamente. O director xeral de Familia, Jacobo Rei, coñeceu de primeira man o traballo que se está a desenvolver no Espazo de Preservación Familiar da Pobra, un proxecto comarcal que definiu de pioneiro en Galicia. Evitar que nenos e adolescentes teñan que pasar ao sistema de protección cando hai unha situación precisamente de desprotección na infancia. É un programa pioneiro no sentido de traballar nese ámbito da preservación directamente coas familias e cos nenos, nenas e adolescentes a través dun programa comarcalizado que vai máis aló da Pobra do Caramiñal, que é onde están a sede aquí no Barbanza. E un programa, en definitiva, ademais de pioneiro, no que temos moitas esperanzas dende a Xunta de Galicia, porque creemos que, e así nos lo trasladan as entidades sociais, este ten que ser tamén o camiño de traballar. Unha das vías nas que hai que incidir no ámbito da infancia, segundo apuntou Rei. É un programa financiado con fondos europeos e precisamente por esa razón os imos ter aquí a visita de representantes tanto do Goberno Central como da Comisión Europea para comprobar o funcionamento deste programa que é financiado a través do Fondo Social Europeo e que, como dicía, que agardamos seguir potenciando e reforzando porque creemos que é un moi bo camiño para garantir que esa preservación familiar na que temos que seguir traballando. A sede do proxecto está na Pobra do Caramiñal, concretamente na rúa Rafael Calleja.